Moi bons días, moitas grazas por estar aí e antes que nada pedir perdón polo retraso, pero as cousas se foron prolongando ao longo da mañán. Acaba de rematar a rolda de prensa da Xunta Local de Seguridade. A Xunta Local de Seguridade empezou un pouco tarde porque se prolongou a reunión do Consello de Administración de Icolsa e a partir de aí o timing da mañán está todo marcado, pero se hai unha cousa que se prolonga máis alá do previsto inicialmente, vai arrastrando e condicionando todas as que veñen detrás. Por lo tanto, pido encarecidamente disculpas, pero non quedou outra. Dos temas da Xunta de Goberno de hoxe, que empezarei por eles, hai primeiro diferentes solicitudes de licencias de obras, en concreto para construir 2 vivendas en Belvís, 2 vivendas unifamiliares no lugar de Silvouta, outras 2 vivendas tamén no lugar de Silvouta, unha licencia para un ascensor na rúa García Prieto. Recoñecementos extrajudiciales de crédito, leváronse varios recoñecementos, o máis significativo referido ao mantenimento dos semáforos. Tamén se aprobaron varios convenios que desenvolven subvencións nominativas previstas nos orzamentos de 2020 coa Asociación Fonte da Virxen de familiares e amigos de persoas con enfermedades mentais, tamén con a Gadea, que son enfermos de Alzheimer, e tamén coa Fundación Down Compostela. Se aproba o traslado ao Arquivo Universitario do Inventario Municipal de 1890. Isto forma parte do convenio que ten asignado o Concello coa Universidade de Santiago xa desde hai prácticamente 30 anos, no que todos os documentos anteriores ao ano 1948 se van trasladando progresivamente ao arquivo da Universidade. Tamén se aproban a convocatoria para os servicios de comedor e de madrugadores na rede de centros públicos de educación infantil en Santiago, e se abre o plazo de solicitude do 30 de xuño ao 14 de xullo de 2020. Se aproban a solicitude de axudas e colaboración coa Xunta de Galicia tanto para o Plan Concertado de Servicios Sociales e dentro do Plan Concertado de Servicios Sociales para as escolas infantiles. En este sentido, compre decir que as escolas infantiles o Concello de Santiago destina un orzamento de 800.000 euros, por tanto, se lle solicita a Xunta de Galicia unha confinanciación de eso. Tamén do plan concertado na súa faceta de servicios sociales, que teñen un custo total anual de 4.600.000 euros. En principio, o plan concertado prevé que as axudas poden acadar un máximo do 70%, logo suele non acadarse esta cantidad, polo tanto, nós solicitamos ese 70% e xa informaremos de cal é a axuda que recibimos. Ben, tamén se aproba a realización e a convocatoria de 2 campamentos de verán, un de surf en Oleiros e outro de astronomía en San Xoán do Río. Dase conta dunha sentencia xudicial que quero salientar porque me parece importante. Como saben vostedes, o Concello de Santiago exixeu que a empresa que xestiona o vertedoiro de Miramontes tuvera que pedir unha autorización para o paso de camións, toda vez que ali hai un límite de tonelaxe que esos camións exceden.
Bueno, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia suspende a suspensión municipal do paso desos camións e a suspende cautelarmente previo depósito por parte da empresa que xestiona ese vertedoiro dunha fianza ou aval bancario por importe de 50.000 euros. O Concello vai recurrir este auto de suspensión diante do Tribunal Supremo, pero de entrada está suspendida, digamos, a non autorización municipal para o paso desos vehículos. Está levantada esa suspensión. Ben, en outro orden de cousas, e por urxencia, se adxudica a pirotecnia zaragozana por un importe de 106.601 euros a adxudicación dos fogos do Apóstolo. Tamén se acepta unha subvención para contratación de personal desempregado do Concello de Santiago. Primeiro e antes de nada, tamén se aproba o xurado do Premio Internacional Compostela para Álbumes Ilustrados. Primeiro e antes de nada, se hai algunha pregunta sobre algún destes temas. Sobre outros. Sobre outros, bueno, en outro orden de cousas, diremos que estamos dando pasos na recuperación de eso que se denomina a nova normalidade. Eu creo que o desenvolvemento de Prima 20 foi un éxito razonable, a pesar que dentro desa nova normalidade choveu, como non é nada raro en Santiago, por lo tanto, debemos considerar que iso forma parte da normalidade da nova e da bella tamén, pero a pesar da choiva, eu creo que funcionou razonablemente ben, e a mí me produciu unha gran satisfacción ver no ensanche moitísima xente, na zona monumental, menos que outras veces, pero ten moito que ver coa que aínda non se teña producido a recuperación do turismo, na Rúa de San Pedro moi ben, e en Fontiñas, bueno, o sábado vin que había xente, ainda que podía haber máis realmente. Por tanto, un éxito razonable. Tamén se vai recuperando pouco a pouco na normalidade nos temas de desplazamentos e de transporte tanto privado como público. En materia de desplazamentos, o promedio de vehículos que circularon por Santiago a semana pasada alcanza os 137.552, máis baixo aínda que o habitual antes desta crisis, que era 176.000, pero subindo e cada vez achegándose máis a esa cifra. É dicir, estamos con un nivel de recuperación do tráfico privado do 78% e do transporte público do 36,8%, superando os 10.000 viaxeiros día, que son bastantes menos dos 27.000 que utilizaban o transporte público hai 4 meses, pero bastantes máis dos 1.600 que chegaron a baixar en algún momento. Por lo tanto, prosigue ese proceso de recuperación. Como teño dito máis veces, a maior ritmo, a un ritmo máis rápido, o transporte privado que o transporte público. En calquer caso, pasado mañán, día 1, se recupera a normalidade no transporte público co horario de verão. Pero que o horario de verão o mismo que tuvemos o ano pasado. Contestarei as preguntas. Marga Mosteiro da Voz pregunta polo tema das árbores de Conxo que están recollendo firmas na plataforma change.org para que non os talen. Bueno, vamos a ver. Os árboles de Conxo non son unha especie arbórea protexida, convén primeiro decirlo aí. Segundo, convén decir que en Santiago xa non me acordo dos árboles que temos, pero deben rondar os 250.000 no casco urbano,
quero dicir que temos como 2 árboles e medio por cada habitante, polo tanto, non é problema dunha escaseza de árboles. En Santiago é verdad que os novos árboles que se replanten en Conxo tardarán tempo en crecer, non terán o porte dos actuales hasta dentro de uns anos, pero, por lo tanto, en principio, por certo que penso que todos aqueles que están en situación de ser trasplantados van a ser trasplantados. Pero, bueno, son árboles sin unha protección específica e que sean sustituídos por outros dentro do proxecto de remodelación da plaza. Máis preguntas? Non hai máis. Non hai máis preguntas. Vale, pois estupendo. Pois moitas gracias a todas e a todos e seguimos.